Aquí levo xa unha temporada traballando nun proxecto de aproveitamento dos árbores secos, mortos, que están na finca de Briz. A idea era deixar que esas árbores seguisen vivindo dentro do parque. Eu suelo traballar moito que a talla directa, non suelo utilizar modelo, senón que tendo a imaginar que é o que quero facer e o levo a cabo. O proceso é sinxelo, se empeza cunha motosserra, con motosserra grande, cos primeiros desbastes, e despois se vai afinando con motosserras máis pequenas que temos agora, con espadas máis finas, que xa son moito máis seguras e nos permiten un detalle cada vez máis grande e máis preciso. Unha escultura como esta, deste tamaño, con este detalle, aproximadamente nos pode levar unha semana, 15 días. De momento somos moi pouquiños, en España non somos, creo que non somos moitos os que nos dedicamos a isto de momento. Unha maneira de, ao mesmo tempo, de reciclar e ter unha obra de arte no xardín viva, entre comillas.